episodio de Onda Ciencia, nomeado Profesionalización do Deporte é cousa de homes, abordaremos a profesionalización do deporte en Galicia, os avances acontecidos nos pasados anos no deporte galego profesional e tamén as eivas e dificultades aínda existentes, especialmente dende a perspectiva de xénero. Para afondar nestas temáticas contamos con 4 expertas da Universidade da Coruña, do eido das Ciencias do Deporte, da Saúde Deportiva e Fisioterapia e da Comunicación Deportiva, as que xa paso a presentar. En primeiro lugar, Marta Bobo Arce, profesora titular da UDC no Departamento de Educación Física e Deporte, especializada en rendemento deportivo e xénero, actividade física e calidade de vida. Tamén investiga sobre aspectos vinculados á profesionalización deportiva. Benvida, Marta. Bo día, moitas grazas. Temos tamén connosco a María José Mosquera González, profesora titular da UDC, membro do Grupo de Investigación Forbi, imparte docencia na área de Educación Física e Deportiva e investiga sobre cultura deportiva, roles de xénero no deporte e a cultura da non violencia. Moi boas, benvida, María José. Bo día e gracias polo convite. Tamén nos acompaña Marta Seijo Ares, profesora contratada no Departamento de Fisioterapia, Medicina e Ciencias Biomédicas e fisioterapeuta especializada na fisioterapia deportiva. Benvida, Andrea. Moitísimas grazas polo convite tamén, é un placer estar aquí compartindo esta mañá coas compañeiras que están hoxe aquí tamén. E, finalmente, nos acompaña tamén Claudia López López, alumna de doutoramento da UDC, investiga sobre as redes sociais como canle de promoción da actividade física e do exercizo dende a perspectiva de xénero. Tamén é xornalista en prensa deportiva, informando sobre diferentes disciplinas deportivas profesionais a nivel autonómico e tamén no deporte de base. Moi boas, Claudia. Moi boas, moitas grazas por convidarme a compartir esta experiencia tan magnífica con estas compañeiras. A primeira pregunta é evidente, imos falar sobre a Facultade de Ciencias do Deporte e da Educación Física na UDC. Temos esta Facultade de Ciencias do Deporte e Educación Física no campus de Bastiagueiro, pero queríamos saber como é o perfil de alumnado que escolle esta carreira. Houbo evolución ao longo dos anos, María José? Bueno, pois nós estamos no equipo, estamos facendo investigacións desde a década dos 90 para ver como era ese perfil de alumnado, miramos práctica deportiva, porcentaxe de homes e mulleres e, bueno, en principio decir que sí que houbo unha baixada en canto ao número de homes que é de mulleres. Non? É unha facultade moi masculinizada, como en toda España está ese perfil e en toda España tamén se identifica que en vez de subir o número de mulleres que se matriculan no centro, hai unha baixada, en vez de ser 75-25 que é o que partíamos na década dos 90, 80, 90, que era cando empezou a facultade, pois esa está baixando e esa tendencia tamén se identifica en outras facultades porque compañeiras da Universidade de Barcelona fixeron un estudio e en un artigo falaban de que se está en torno ao 20% de mulleres, non? Entón analizaban que é o que estamos facendo para non conseguir incrementar o número, sino baixar, non? Claro, cales serían as causas? Bueno, hai moitas causas, non? Pero, bueno, eu querría decir algo máis do perfil, porque este perfil é moi determinante das causas que provocan a situación de desventaxa das mulleres no mundo do deporte, non? Nós atopamos que hai un perfil moi deportivizado de alumnado, moi vinculado ás competicións e ás federacións, entonces teñen un perfil moi de modernidade e bueno, hai algo moi bo
só, e é que tamén detectamos que nas familias hai antecedentes deportivos. Entón, eso creceu ao longo do tempo. Significa que, bueno, pois a oferta deportiva que se está facendo repercute en que a población xeral practique máis deporte. Polo tanto, se as familias practican máis deporte, tamén os seus fillos e fillas o fan, non? Entonces, nós detectamos que desde a década dos 90 había máis alumnado con antecedentes deportivos, non? Os deportes practicados son varios, pero maioritariamente é o fútbol, cousa que tamén nos extrañaba, tanto en homes como en mulleres, no? Aínda que despois hai unha diferencia, no? Pois a gimnasia rítmica é máis das rapazas, que igual podemos falar máis desas cuestións, no? Entón, o que me interesaba sinalar por que eso determina a formación cando ese alumnado remata, ben, con unha cultura de modernidade, de competición, de federacións. A sociedade é unha sociedade de posmodernidade, non tanto centrada nas competicións e na federación, porque a sociedade española, según as enquisas de todos estes anos, se reflexa que non hai licencias federativas, non? Entonces, o que acontece é que o alumnado reproduce ese modelo de competición que está moito máis vinculado ao mundo masculino. Non estamos nada seguros e seguras de que a formación que se reciben nos centros consiga modificar ese perfil de competición e de cultura de masculinización, e eso o refrendan estudios en Portugal, en diferentes países internacionais, o sea, que non é unha cousa solamente de Galicia, hai estudios en outras partes, non? E entón, cando rematan, o volven a reproducir ese modelo que teñen aprendido. E en algún momento eu penso que hai como que non ocurre en todos os casos, no 100%, no? Pero claro, con tal de que haxa como unha maioría que sí que ten esa tendencia, os modelos despois se reproducen na práctica. Entón, que siguen transmitindo ese alumnado que chega e que despois remata os estudios? Pois siguen transmitindo a competición, que máis do mundo masculino, o gañar, desde logo non deportes etiquetados, que despois falaremos deso, etiquetados como masculinos, sino máis femeninos. Entón, transmiten máis ese modelo masculino, co cual se crea un círculo pechado no que coas formacións nas universidades non estamos conseguindo romper esa cultura patriarcal e masculina que nos chega, non? E se falamos da profesionalización do deporte e especialmente das posibilidades de profesionalización das mulleres deportistas en Galicia, como está o sector, Marta? É unha pregunta complexa. Penso que non hai estudos ou investigación feita en Galiza para dar unha resposta acorde á realidade. Sí que podo falar de certas evidencias que se perciben no contacto coas deportistas dos diferentes deportes. Existen becas por parte da Secretaría Xeral para o Deporte para apoiar, pero a maioría das veces estas becas chegan ás mans das deportistas que resaltan que xa obtiveron os maiores éxitos. Lembremos que en Galiza, por exemplo, ao falar dos Xogos Olímpicos, lembramos a Sofía Toro, lembramos a Chamar Echegoyen, son as mulleres en Galiza, a Peleteiro, a Portela. Entón, temos referentes boísimos. Estas mulleres, pois, tópanse elas nunha situación, pois, polos seus propios esforzos privilexiada por diante do resto. Pero que acontece co resto? Hai moitísimas mulleres facendo deporte en unha situación de desvantaxe comparada cos homes, isto sabemos. Entón, tanto no que na práctica deportiva de cara á profesionalización é moi complicado en Galiza. Non se pode vivir do deporte realmente, a non ser que sexas unha deportista de alto nivel, es becada polo Consejo Superior de Deportes. A maioría das veces tes que desplazarte tamén a vivir a Madrid,
a vivir ali no CAR, no Centro de Alto Rendemento. Sí que é certo que en Galiza temos un centro de alto rendemento en Pontevedra que acolle algunhas especialidades deportivas. Eso en canto a que sería os procesos técnicos de adestramento, os procesos de incluso de conciliar pois a vida cotiá, non? Algúns deportistas, algunhas deportistas atópanse nunha situación pois de ter que estudar aínda, porque son xóvenes, son rapazas novas, pero que están competindo e adestrando a niveis de profesional, con unha exixencia física, corporal, psicolóxica, técnica importante. Claro, adicanlle 8 horas ao día. Efectivamente. Sí que houve varios esforzos por parte, aí houve un momento no que a Secretaría Xeral para o Deporte en Galicia estaba dirixida por unha muller, Marta Míguez, por un tempo determinado, que foi a primeira e única vez que durante un par de anos, se non me lembro mal, unha muller era xestora principal do deporte en Galiza. Este posto pois de xestión político de responsabilidade, ela loitou moitísimo e traballaba moito con igualdade para intentar pois atopar certas medidas que permitiran unha millor profesionalización. Por exemplo, todos os temas de conciliación da vida familiar cando tes fillos, que hai mulleres profesionais do deporte que teñen cargas familiares importantes, fillos maiores ao cuidado, momentos de conciliación da vida. Tamén, pois eso, académica, pode estar estudando na universidade e ter algúns problemas para conciliar os estudos coa competición deportiva. E despois incluso temas de lesións deportivas que producen un momento de paro, e como se estiveran en paro as deportistas. Neses momentos as mulleres que non teñen unha subvención ou que non están apoiadas por alguna marca deportiva importante porque teñen un patrocinio, atópase nunha situación pois de depresión, abandono, séntense abandonadas polas institucións en xeral. Entón, a profesionalización é cando menos complexa, é un reflexo tamén, reflicte a realidade da sociedade española na actualidade, en canto a diferencia homes e mulleres. Dende logo teñen máis posibilidades, tendo en conta que as dificultades para ser deportista de élite son moi altas, ¿no?, para calquera sexo, pero sí que teñen máis dificultades as mulleres, ¿no?, que queren adicarse a isto. Existen, ademais, sectores que son claramente masculinizados. Falabades antes do fútbol e, aínda que as cousas están cambiando, pero tamén hai sectores que son claramente feminizados, non?, onde bueno, pues se identifican barreiras de entrada invisíveis para un e outro sexo, verdade? Sí, evidentemente, ainda que non nos guste, os deportes están etiquetados como uns como masculinos e outros como femeninos, ¿no? E desde os inicios, nenos e nenas teñen asumido moi claramente o que é de uns e o que é de outros, ¿no? Entonces, o que nos atopamos é que o deporte sigue sendo o que se chama un medio de pertenencia dos homes, ¿no? É un mundo masculino, igual que o mundo laboral tamén era un mundo masculino ata que as mulleres se foron incorporando ou determinados sectores, a xusticia ou non sei que, bueno, pois a muller se vai incorporando. Co deporte pasa o mesmo. Que ocorre? Que claro, as mulleres parece que teñen que demostrar que o fan ben, e para demostrar que o fan ben en un mundo masculino imitan o modelo masculino, pero iso tamén ocorre no mundo laboral, por exemplo, en temas de xestión e de liderazgo e de mando, ¿no? Que parece que temos que imitar o modelo masculino para demostrar que somos boas xestionando un grupo. Pois no mundo do deporte pasa un pouco o mesmo, ¿no? As mulleres, para demostrar que o fan ben, por exemplo, xogando o fútbol, tamén masculinizan a súa maneira de xogar, pero despois, se masculinizan moito, lle dicen que é un pouco marimacho, ¿no? Claro, entonces, e logo sempre está a coletilla de que dicen, pero é que non termina de xogar ben, é que non xoga ben, é que, e que lle falta? E digo, ser home.
Porque claro, o sea, que é o que estamos facendo? Comparar o que fan as mulleres cos homes. E entonces é imposible que as mulleres fagamos o mesmo e xoguemos igual que os homes, porque homes e mulleres somos distintos, non? Entonces, ese é un problema importante que as mulleres se lles mira con unhos ollos que non miramos os homes. E entón temos unha serie de presuicios cando vemos un espectáculo, unha competición femenina, que non creemos que as mulleres den espectáculo, non? E eso, por exemplo, en unha das enquisas que nos pasábamos, pois tamén lle preguntábamos ao alumnado cuestións dese tipo, non? E preguntábamos o deporte femenino si era atractivo para facer retransmisións, e eso os chicos decían que non. Bueno, que non era atractivo, non? Ou lle preguntábamos se os homes xogan mellor o fútbol que as mulleres, pois tamén o pensaban os chicos, non? Que a gimnasia rítmica é cousa de mulleres, pois tamén o pensaban os chicos, non? Entonces, e que pensaban as chicas con respecto a outras frases? Por exemplo, defendían máis que había que permitir equipos mixtos en categorías superiores, porque elas son as barreiras que están vivindo, que chegan a un punto determinado e ven que hai obstáculos, ¿no? O que tamén reivindicaban que se estableceran leyes para que puderan estar en equipos directivos, porque si por lei non se exige que haxa mulleres, saben que non van a aparecer, ¿no? Claro. Entonces, ese tema da masculinización, pois era o que decía antes Marta tamén, o sea, o que pasa no deporte é un reflexo do que pasa na sociedade. É un mundo masculinizado, é un medio de pertenencia dos homes. Cando as mulleres entran teñen que demostrar moitísimo máis que son boas, é dicir, para que a unha muller a admitan xogando en un equipo cando están no patio do colexio, para que admitan e que xoga moi ben. Sí. O sea, moi ben. Claudia, ti como xornalista deportiva tamén observas estas dinámicas incluso no deporte de base? É que todo o que di María José ao final reprodúcese nos medios. Ese feito de que os homes din que non é interesante que as mulleres sexan cubertas, non, polos medios de comunicación, que non se cubran os partidos en directo, é o que fai despois os medios de comunicación, non? Sí. Gárdanse en que a audiencia non quere ver eso, e por eso emitimos o deporte masculino, pero é que as audiencias tamén se crean, e os medios de comunicación son un axente de socialización moi importante para que isto cambie. É o que se ve. Pero ademais tamén hai deportes nos que si se retransmite, si se emite na televisión, tamén teñen audiencia, non? Eu falo, por exemplo, nas Olimpiadas, as competicións de gimnasia rítmica, natación sincronizada, atletismo, as mulleres tamén son moi destacadas, especialmente en España, non? Que ten unhas grandes deportistas de élite, e en Galicia, grandes deportistas de élite que están aí competindo e que tamén teñen a súa audiencia e os seus seguidores, non? Pero saímos das Olimpiadas e nos esquecemos 4 anos delas, non? Ese é o problema, que é o que decía tamén María José. As mulleres necesitamos ter uns niveles de logros moito maiores que os homes para poder ter presencia nos medios de comunicación. Se non hai uns Xogos Olímpicos, se non hai un campeonato do mundo, se non hai un europeo, onde están as mulleres? No día a día non saen, porque necesitan ser excelentes. En cambio, o fútbol está sempre presente, independientemente do logro. Moitas veces as portadas dos xornais máis importantes a nivel nacional cubren unha noticia incluso da vida persoal do xogador. Futbolística, sí. Principalmente, ademais, cando falamos deste tipo de deportes, non, como o fútbol, bueno, outros deportes, eu non lle chamaría deporte, por exemplo, a todo o que está relacionado coa automoción, pero bueno, tamén tivo unha repercusión moi importante, etcétera, non? Realmente sí que hai deportes de primeira, xa non falando de sexo, sino falando de prácticas deportivas. Sí hai deportes de primeira e deportes de segunda, non? E os centros educativos parece que non son capaces de cambiar iso, non?
o papel dos profesores e profesoras de educación física de primaria, secundaria, demais deberían realmente tratar de cambiar esos perfis, ¿no? Porque estamos falando de nenos e nenas. Bueno, o deporte é un reflexo da sociedade na actualidade. Entón, estamos nunha sociedade, pois moderna, tecnolóxica, e o deporte público e privado. E ao falar do deporte nesa visión máis posmoderna o na que abrange pois moitísimas áreas de desenvolvemento, sí que é certo, por exemplo, mirando os perfis profesionais dos egresados en Ciencias da Actividade Física do Deporte, incrementase moitísimo a demanda no campo do fitness, dos adestramentos persoais e da saúde. Hai unha preocupación tremenda pola obesidade infantil, pola falta de movimento dos nenos e das nenas, pero hai unha preocupación tremenda pola xente maior, pola calidade de vida e polo grupo de xente de 60 e máis. Entón, hai novos campos profesionais para os egresados en Ciencias da Actividade Física e do Deporte, que a verdade é que no último estudo feito pola Universidade da Coruña, que recolle os datos 2019-2020, un 79% dos egresados en Ciencias da Actividade Física e do Deporte atopan traballo. Isto é un dato interesante, pero sí que é certo que tamén... É unha ratio moi elevada. É unha ratio moi elevada dentro do grupo de xurídicas e sociais das carreiras, dos grados, pero a vez estos empleos non son sempre da mellor calidade. E aquí tamén, pois, se miramos un pouco o perfil das mulleres, hai diferencias entre homes e mulleres. Volvendo un pouco á cuestión que ti dis, por que no campo da educación primaria ou secundaria, os egresados, os graduados de Actividade Física e Deporte irán fundamentalmente a traballar con nenos nos institutos, pero en nenas e nenos nos institutos, e ali viven a realidade da educación que existe na actualidade. As preocupacións, o número de horas que teñen disponibles para a educación física. Isto é unha loita tremenda do Colexio Oficial de Licenciados en Educación Física, onde hai moitísimo tempo. Os países máis avanzados teñen 5 horas, a lo menos 1 hora ao día para facer actividade física, moverse, que é o necesario para evitar, sobre todo polos estilos de vida, polas tecnoloxías, polo sedentarismo, pola inmobilidade, porque o corpo está parado de nenas e de nenos. E como séguense a reproducir os estereotipos dos que falaba María José na formación, en educación e nas expectativas da sociedade en todas as dimensións da educación, pois ao chegar aos institutos temos o mesmo modelo. Entón, non hai avance nos programas. Cada lei educativa presenta unha nueva proposta de contidos para o que é educación física. E como se reproducen os contidos? Pois en base á formación que levan as graduadas, os graduados e os modelos. E se partimos dunha ratio 70-30 e a maioría van a ser homes que levan un modelo masculinizado e mulleres que teñen complexos ou medo a hora de impartir certos contidos, pois ou homes que teñen problemas coa masculinidade se teñen que impartir contidos de tipo rítmico, expresivo, artístico, dirixidos á conciencia corporal, ao benestar emocional, que hai unha carencia tremenda, pois aí seguimos con unha grande problemática. Esa é a responsabilidade nosa dende a universidade. Pero a conciencia non pode ser dunha profesora ou de 4 que estamos aquí. A conciencia ten que ser de todas. De todas, e cando falo de todas, incluo a todos e todas na universidade pensando que todas somos feministas. E cando falamos de deporte, a profesionalización non abrangue só os deportistas de élite, senón tamén a un sector moito máis amplo. Por exemplo, a medicina deportiva e a fisioterapia pode ser unha opción interesante para novas xeracións de graduados nesta carreira, nesta facultade, verdade, Andrea? Bueno, por suposto, que vou a dicir eu, non? Que son unha fascinada da miña profesión, pero sí, eu penso que a fisioterapia é unha profesión fundamental que ten cada vez máis presencia no mundo do deporte. Penso que probablemente sexa das especialidades da fisioterapia que máis visibilidade leva tendo ao longo dos anos,
pero sí que é certo que hai moitas disciplinas deportivas e moitos deportes onde a figura do fisioterapeuta e da fisioterapeuta é aínda moi escasa, non? Que ten que incrementar moito máis, moito en relación co que falaban antes as miñas compañeiras tamén, non? Co nivel deportivo onde está pois cada equipo ou cada persoa de forma individual. A figura da fisioterapeuta a min pareceme tremendamente importante, non só para ter as deportistas coidadas, non? Ou darlles cobertura a nivel de fisioterapia durante os momentos de lesión. Tamén para telas nas mellores condicións de funcionalidade para obter co resto de profesionais do staff o mellor rendemento deportivo desa profesional, non? E hai algo que sí me gustaría destacar e é que estás a falar constantemente de que a incidencia lesional en mulleres con respecto a homes é moito maior. No mundo do fútbol falanse de cifras que realmente asustan, non? E parece que se centra absolutamente toda a responsabilidade no mero feito de ser muller. Quero dicir, as mulleres se lesionan máis por factores biolóxicos. E tamén creo que é moi importante que empecemos a facer estudios centrados en mostras en mulleres, mostras homoxéneas en mulleres, e deixemos de extrapolar tamén, igual que se fai no resto de ámbitos, non? Resultados obtidos en mostras masculinas a mostras femininas. Porque é certo que as mulleres teñen diferencias biolóxicas con respecto aos homes, pero tamén é certo que a nivel de trato hai unha gran diferencia de estructura social, de soporte ás mulleres. Hai unha gran diferencia de inversión nas mulleres con respecto aos homes, e ata que eso chegue a unha balanza, ese equilibre, non se pode facer estudios comparativos de mostras masculinas e femeninas. Claro. Ti non podes facer estudios na élite femenina de fútbol, porque esa élite pasou durante toda a súa progresión deportiva, dende que era unha nena esa muller, por unhas condicións totalmente diferentes aos seus compañeiros coetáneos. Entón, cando realmente esas mostras sexan homoxéneas dende o inicio das súas carreiras deportivas, falo dende os 3 anos que empezan a competir, poderemos facer estudios comparativos realmente desas mulleres con respecto aos homes, porque xa se sabe que, por exemplo, a fatiga neuromuscular é un factor de risco, pero esa fatiga neuromuscular non influe únicamente a carga de entrenamiento, carga aguda ou carga crónica que poden manexar os preparadores físicos. Tamén que esas mulleres traballen, porque non poden vivir exclusivamente do fútbol, xera fatiga neuromuscular. Que viaxen en autobús 9 horas en lugar de viaxar en avión tamén xera fatiga neuromuscular. Que cheguen ás 3 da madrugada e que teñan que erguerse ás 7 da mañá para almorzar porque ás 11 teñen que estar no campo de fútbol, tamén xera fatiga neuromuscular ter descansado 5 horas en lugar de 8. Non ter recursos económicos para poder alimentarse de forma correcta tamén ten consecuencias sobre a súa saúde. Non ter a súa disposición no seu staff un fisioterapeuta ou unha fisioterapeuta tamén xera cambios nas súas condicións de saúde con respecto aos seus compañeiros coetáneos, incluso nos mesmos niveis deportivos. É dicir, que no mesmo nivel deportivo estamos a falar de que ás veces os homes teñen 3 fisioterapeutas á súa disposición e as mulleres teñen unha para 3 equipos, por exemplo, non? Entón, evidentemente non é o mesmo. Claro, pero hai que resaltalo, porque parece que agora o único que importa nas mulleres é que a influencia do ciclo menstrual e das hormonas na incidencia lesional, ou que sean hiperlaxas con respecto aos homes. Claro que hai factores biolóxicos que son diferenciais, pero hai moitos máis e moitos non modificables, ou si se modifican as consecuencias que van a ter sobre a saúde femenina, ás veces son peor o remedio que a enfermedade, non? Entón, eu penso que hai que facer estudios que realmente profundicen en todos esos factores de risco que realmente son modificables e moitos socialmente modificables, que tamén están influindo sobre a saúde das mulleres. Claro, hai factores económicos detrás que condicionan que unha deportista pois teña mellores coidados e mellores profesionais dedicadas a elas que a eles, non? Eso pois non é coñecido pola ciudadanía, non? Si que hai pois series, por exemplo, esta serie El día menos contado, non, María, non? Hai series que sí que amosan o que hai o día menos pensado, vale?
hai series que sí que amosan un pouco o que hai detrás, non, do deporte, neste caso do ciclismo, pero non se amosa da mesma maneira nos deportes femeninos, por exemplo, non? Si sorprende que os deportistas pois teñan 2 ou 3 fisioterapeutas adicados, estamos falando de alto nivel, de élite, 2 ou 3 fisioterapeutas adicados a eles, pero as mulleres nunca se saben, nunca non aparece nos medios de comunicación, por exemplo, esa discriminación de trato, non? E detrás, pois evidentemente hai unha cuestión económica, non? Sí, por suposto, e se fala normalmente o máis visible, a profesionalización máis visible é de determinados sectores privilexiados, dun equipo privilexiado ou de mulleres deportistas, como falaba Marta antes, de élite, que se poden permitir determinados recursos, pero que eu estou convencida de que siguen sendo diferentes os dos seus compañeiros. E teñen dificultades as mulleres fisioterapeutas que se queren adicar a medicina deportiva? Sí, teñen dificultades, por suposto. Ao final é un reflexo do resto da sociedade, non? Pero sí, a min hai algo que me chama moitísimo a atención e é que o número de colexiadas a nivel nacional é prácticamente o doble que o número de colexiados. E cando valoramos esa representación de mulleres dentro do mundo do deporte é prácticamente nula. As fisioterapeutas dentro do mundo do deporte, se pensamos no fútbol, e falo, céntrome máis no fútbol porque é o deporte que máis coñezo, non? Donde estou máis vinculada. Pero en equipos de fútbol masculino a presencia de mulleres é inexistente, pero que ademais en equipo de fútbol femenino a presencia, ou de fútbol xogado por mulleres ou homes, non? A presencia de mulleres é tamén prácticamente inexistente. E a medida que algo que me chama moito a atención, que disminúe a categoría deportiva, en terceira división xa podemos atopar algunha muller formando parte como fisioterapeuta do staff. É algo que a mí me chama moitísimo a atención, non? Que tamén dependa da categoría deportiva a presencia de mulleres ou non. Hai un teito de cristal aí bastante importante. Hai unha discriminación dos seleccionadores de recursos humanos. Dino os números, ademais, non o estou dicindo eu. É algo que o pode ver calqueira, non? Chama moito a atención tamén que as estudiantes, cando entran a formar parte da formación de grado, do título de grado de fisioterapia, e preguntas, non, pola súa perspectiva de futuro, moitas vense traballando dentro do mundo da fisioterapia deportiva, pero a medida que van pasando os anos, cando rematan, é moito máis frecuente que os homes rematen traballando no mundo da fisioterapia deportiva que das mulleres. E faltan, ademais, moitísimos modelos de referencia. Ademais dese teito, desa barreira, xa non é que haxa soamente un teito, hai tamén unha barreira de entrada, ademais de todos os obstáculos cos que te atopas unha vez que estás formando parte, non? Que unha vez que estás dentro xa hai moito máis aí que nos daría para outra hora falando. Pero hai nicho laboral aí, é dicir, ti recomendarías as rapazas que aposten por esta carreira profesional. É necesario ademais facer cambio, facer camiño a este cambio. E só se fai se tratamos de entrar e romper estas barreiras que existen. E que pasa no eido da xestión deportiva? Hai espazo para novos perfís, buscanse profesionais con certos tipos de especialización. A xestión deportiva tamén é outro dos campos nos que parece moi difícil entrar, non? Sempre temos este estereotipo dos presidentes dos clubes deportivos e non coñecemos tampouco pois cal é o campo de desenvolvemento que hai aí, non? Incluso as oportunidades laborales. Hai un máster de xestión deportiva que tamén existe, non, en Galicia, pero parece que a xestión deportiva non está suficientemente coñecida, non é suficientemente coñecida polo estudantado, non? Bueno, a xestión deportiva precisamente estábamos presentando hai uns días ou revisando un estudo porque queríamos facer unha actualización dos datos que recolleron un grupo de expertas en Madrid en relación ás grandes estructuras deportivas nacionais, como son o Comité Olímpico Español, o Consejo Superior de Deportes, e despois tamén traballalo, mirar a situación un pouco na Galiza. Como ves, todos estes temas dos que estamos a falar precisan de actualización continua, e o día a día 4 ou 5 profesoras ou da universidade non nos dá. Pero sí que é certo que así, para facer un pequeno resumo, para que tomemos un pouco de perspectiva, non?
pois este estudo de Elida Alfaro de Madrid que nos falaba hai un tempo de que no Comité Olímpico Español, por exemplo, a presencia das mulleres na presidencia ou na comisión permanente frente a 116 homes hai 12 mulleres. Hai poucos, hai unha fotografía na prensa tamén de novos proxectos do Comité Olímpico. E claro, cando ves esa fotografía nos medios, para atopar unha muller tes que ampliar a imaxen, hai un problema. Eso penso. Igualmente, se miramos ao Consejo Superior de Deportes, pois na presidencia, pois 14 homes, 3 mulleres. Federacións nacionais e alta competición frente a presidencia, 984 homes, 133 mulleres. E así, de seguido, Facultades de Ciencias da Actividade Física e do Deporte, decanos, 43 frente a 11 mulleres decanas. Entón, claro, a maioría das mulleres que participan na xestión do deporte o fan en tareas funcionais, fundamentalmente, e non de exercicio de poder, tales como administrativas, secretarias, etc. Persiste o teito de cristal no ascenso da xerarquía de poder. E cando se aceptan as cuotas, e isto é evidente, cando se aceptan aparece o concepto de muller florero. E aquí sí que é certo que ás veces eu, e isto xa falo dende unha perspectiva moi subxectiva, moi personal, como muller deportista de alto nivel que tes un nombre que ten certa pois influencia ou visibilidade na sociedade, pois penso que nos utilizan as mulleres para representar algúns intereses de xestión pública ou privada a nivel político, a nivel económico. Eu só vou dar un dato. Existe un clúster da empresa do deporte en Galicia que una a un conxunto moi importante de empresas adicadas ao deporte que están facendo pois unha labor moi importante no sector privado polo desenvolvemento do deporte en Galiza. A única muller que está ali e que está facendo unha labor increíble é Sofía Toro, pero a única muller. É Sofía Toro, que ten visibilidade e que, claro, que dá unha imaxen de prestixio ao clúster. Eu felicito ao clúster. Porque é campeona olímpica. Porque é campeona olímpica, ela está facendo un traballo excepcional, teño que dicilo. Pero que é o gancho, é o gancho. Pero eu estive en alguna reunión, é un mundo de homes. A empresa privada do deporte en Galicia é un mundo de homes. E a xestión do privado, económica, é un mundo de homes. Non hai mulleres. Entón, temos un problema importante. Homes que ademais logo, como se comentou aquí antes, maltratan as deportistas femeninas, ou polo menos as tratan de maneira máis peyorativa, non? Ás veces, cando os accesos aos postos de responsabilidade deportiva se realiza mediante valoracións obxectivas sobre a capacidade do aspirante, pois aí xa hai máis problemas, non? Entón, bueno, a xestión deportiva é un reflexo da xestión en xeral da sociedade, que María José, tú tamén querías comentar algo. Sí, porque con respecto a esta cuestión, eu traballara nun artigo tamén con unha profesora do INEF de Barcelona e nos preguntábamos por que por que na xestión non estaban mulleres, non? Porque veíamos estes datos que acaba de falar Marta, non? E facendo entrevistas a esas mulleres que estaban en postos de xestión ou que estaban vinculadas de alguna maneira, pois nos falaban das dificultades que elas identificaban na súa vida cotidiana e eran cuestións como que, por exemplo, os horarios de reunión eran horarios a partir das 8 da noite e se tiñan responsabilidades familiares, pois evidentemente elas se sentían como con un sentimento de que abandonaban as súas responsabilidades culpables, cousa que os homes
non teñen ese sentimento de culpabilidade porque nos roles hexemónicos que aprendemos, a muller aprende a asumir que ten esa responsabilidade e se non a cumple se sinte culpable, pero aos homes non lle enseñamos que teñen esa responsabilidade, polo tanto, se non o fan, non teñen ese sentimento de culpabilidade. Entonces, nos falaban de ese sentimento de culpabilidade por abandonar as súas funcións, por ter que viaxar fines de semana e que non podían compartir horas coa súa familia, mentras que os homes viaxan os fines de semana e para eles non supón ningún problema, ¿no? Entonces, ao final, o que estábamos atopando era que os roles de xénero estaban detrás, eran un freno para propias mulleres e era un freno que por parte das xuntas directivas e dos homes e logo o tema do poder, evidentemente, que compartir o poder pois é unha cuestión difícil de asimilar, ¿no? Entonces, esa cuestión hai que tela en conta, ¿no? Porque é moi como que non é cuantificable, pero está detrás dese tema. E os medios de comunicación de masas, xa o falábamos antes, tamén xogan un papel moi importante na transmisión de estes estereotipos no deporte, non? Que cobertura fan os medios do deporte en xeral, Claudia? Bueno, que falábamos antes, por unha parte é totalmente unha representación estereotipada. Empezamos falando da invisibilización da muller co paso dos anos na prensa deportiva. Non hai máis que ver un telediario, contabilizar o tempo que se dedica ao deporte feminino e incluso a eses deportes máis minoritarios, non? Centrámonos sempre pois un pouco no que predomina no deporte espectáculo rei en España. Ademais de iso, para que aparezca unha muller na prensa deportiva, incluso as mulleres se dividen en dous roles, non? Isto é un estudo de Clara Sainz de Baranza, comentaba que a muller incluso pode ser deportista, pero tamén aparece como invitada. É dicir, porque se relaciona porque a deportista ou é a moza dun deportista, entón eso tamén as mulleres deportistas teñen que gañarse tamén o dereito a estar nos medios por a súa profesión, non? Por quen son. E incluso fai pouco, no ano pasado, no 2022, Susana Guerrero sacou unha publicación coa Universidade de Málaga e distinguía varios factores que se reproducían constantemente na linguaxe. A través da linguaxe falábase das deportistas con infantilización, é dicir, referímonos ás deportistas como as chicas, as nenas do clube tal, ou falamos de Mireia Belmonte como a sirenita, non? Falando con a infantilización das mulleres que non pasa no caso dos homes. Por outro lado tamén o tema de sempre a redundancia de dicir hai fútbol e hai fútbol feminino. Non hai fútbol, hai xogadoras e hai xogadores, non. Sempre a coletilla a veces xóganos en contra nosa, porque cando escoitamos o fútbol masculino, nunca, por o que falaba María José, o espacio de pertenencia é totalmente dos homes. A parte disto, tamén se sigue detectando, aínda que parece que estamos no ano 2023, sexualización das deportistas. O feito de poñer imaxes falando do seu corpo, o feito de poñer en valor o físico, estou segura de que todas algunha vez listedes ou oístedes lista das deportistas españolas máis guapas nos Xogos Olímpicos. Para que van aos Xogos Olímpicos? Para competir por quen é a máis guapa? E incluso agora isto tamén está pasando cos homes, e tamén o fan. É a sexualización, a obxectivización dos corpos e das deportistas. Que máis? Tamén o andocentrismo, é dicir, a mirada dos medios de comunicación sempre pola regla dos homes. É dicir, Alexia Putellas non é Alexia Putellas, é a xogadora que xoga igual que este xogador, non? É o Messi do fútbol femenino. Sempre comparando. Non, creo que xa ten bastante nivel ela e xa ten bastantes logros como para ter un nome propio por o seu traballo. Que máis se viu nesta publicación? A dependencia dos homes. É dicir, Carolina Marín é boa
porque o seu adestrador traballou con ela o seu carácter. Eu teño leído cousas así. Ou incluso Paula Badosa, a moza de aquel famoso que ganou, ganou. Que me importa a min con que se relaciona na súa vida privada. Sí, moitas veces vemos os éxitos das deportistas en Xogos Olímpicos, etc. E os medios de comunicación cubren tanto ese éxito como a referencia a quen é o seu adestrador, canto tempo lle dedica, canto tempo estivo con ela. Eso non o vemos se miramos a Messi. Ninguén sabe quen é o adestrador de Messi cando tiña 12 anos, se lle levaba o colacao á cama, non sabíamos, nin nos importa. E que tan sinxelo como, ás veces, mirar unha noticia dunha deportista e darlle a volta, invertir o xénero e falaro como se fora un home e nos damos conta do ridículo que é. Porque, claro, eso non o vemos. O vemos nas mulleres e o normalizamos e contribuímos a pois sí, vamos a dar o valor ao home. Terá valor suficiente ela para chegar hasta aí con todas as barreiras e dificultades que se encontrou por ser unha muller deportista. E que influencia teñen as redes sociais para as deportistas? Eu sempre digo que as redes teñen dúas caras, non? Por unha parte, as redes sociais supuxeron unha apertura mediática enorme que trae moitos beneficios para as mulleres, tanto deportistas como as fanáticas do deporte, como eu que me gusta facer exercicio, non? Porque aí non hai límite de espazo, non hai límite de tempo, non hai límite de, vamos a decir, directores que están na cúpula e deciden que o importante é o deporte masculino, non? Nese caso é positivo, e incluso as deportistas hai estudos que reflicten que non, que encontraron como un espazo para poderse dar a coñecer, porque se non se lles dá a oportunidade de coñecer, tampouco van a obter o recoñecemento que igual se merecen. Cal é a parte oscura? A parte oscura é que segue sendo un escenario estereotipado donde seguen se reproducindo tanto estereotipos de xénero como comentarios vamos a decir de odio ou incluso despectivos hacia as mulleres deportistas. Eu, pois, xa que falábamos antes de Alexia, gañou o segundo Balón de Oro, que é un hito para o noso país. Nas redes sociais, comentarios nas redes sociais, incluso lín no seu momento un artigo de que nun programa deportivo comentarios nos chats dicindo, bueno, vamos a falar agora do importante, que se volva a cociña, eso non é fútbol. Entón, as redes sociais tamén dan cabida a ese tipo de discriminacións á muller. Incluso unha futbolista, a porteira do Real Madrid, Misa Rodríguez, creo que fai 2 anos así houve unha polémica moi grande porque compartiu unha foto súa e unha foto de Asensio, un futbolista do Real Madrid, dicindo que tiñan a mesma posición, non? Porque estaban facendo o mesmo xesto e tiñan a mesma pasión. E tivo que borrar o tuit da avalancha de comentarios que machistas que surxiron. Xa non a nivel de eso non é fútbol, senón de non, é que queres ligar con Asensio ou que non vas ligar con el porque subas eso, e tuvo que borralo. E hai algo moi importante, é que moitos futbolistas saíron á defensa dela, e creo que é moi importante que esas persoas, non, que teñen voz e que son seguidas por esa xente tamén nos apoyen as mulleres, porque isto é un camiño que tampouco podemos avanzar soas. É moi importante a súa axuda tamén. E por iso as redes é un campo moi difícil. É un área da que podemos sacar moito proveito as mulleres, da que se lles pode dar moito impulso ás mulleres, pero aínda creo que temos que ter moito cuidado e sigo pedindo que se nos axude en iso. Incluso tamén recordo un artigo que se fixo comparando o tratamento en un club de fútbol español de as redes sociais do clube masculino e feminino. Incluso dende o propio clube o tratamento da información que se compartía en redes sociais era totalmente diferente. Estamos falando dos community managers, non? Era totalmente diferente. Tanto que por suposto que a conta masculina levaría máis tempo feita, obviamente, pero o número de publicacións constantemente era máis alto, o contido estaba moito máis enfocado a roldas de prensa, publicacións máis profesionalizadas, dedicadas a dirixirse á audiencia, e tamén se veía moito máis o valor comercial, a potencia que lle daba esas redes sociais para
conseguir promocións, non, aos deportistas. En cambio, na conta adicada ao clube feminino, aparte de xa poñerlle a etiqueta de feminino, estaba moito máis dedicado á canteira, aos adestramentos, aos partidos, pero non a esa profesionalización, non a darlle a mesma cobertura, incluso desde un mesmo club existían diferenzas. Wow, isto é durísimo, que análise. Moi ben, moitísimas gracias. Rematamos aquí este cuarto episodio de Onda Ciencia, agradecendo ás nosas convidadas a súa participación. Marta Bobo Arce, María José Mosquera González, Andrea Seijo Ares e Claudia López López. Lembrade que podedes escoitar Onda Ciencia na sintonía de Cuac FM no 103.4 da FM coruñesa e dende calquera parte do mundo descargando os podcasts a través da web cuacfm.org e das nosas aplicacións móviles para Android e Apple. Ata sempre. Este episodio de Onda Ciencia estivo preproducido por María Cristina Naya Ribeiro, coordinadora da Unidade de Divulgación Científica e Cultural da Vicerreitoría de Igualdade, Cultura e Deporte da Universidade da Coruña, e estivo presentado por Isabel Lema, de Cuac FM. Ao control técnico estivo Mariano Fernández Cabarcos. A producción é de Isabel Lema, Chus Abeledo, Miguel Anxo Facal, Chema Casanova, Mariano Fernández Cabarcos e Roberto Catoira. E a postproducción de Miguel Anxo Facal e Mariano Fernández. Onda Ciencia conta coa colaboración da Fundación Española para la Ciencia e la Tecnología, Ministerio de Ciencia e Innovación. Podes escoitar Onda Ciencia en cuacfm.org/radioco na 103.4 da FM coruñesa ou na túa aplicación de podcast favorita. Se che gustou este episodio, suscríbete ao podcast, comparte coas túas amizades e síguenos nas nosas redes sociais.